Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que conta cos auspicios da Xunta de Galicia. Queremos, antes de nada, saudar saúdos atrasados a todas as Marías, E hoxe un biquiño a todos os nenos no seu día, que teñan moitos regaliños tamén, Xa temos aberto o noso WhatsApp, 092 001 232. Acompáñame, Francis. Que tal, Francis? Moi bons días. Moi bos días. Húmidos, pero vos. Claro que sí, que non bonito chove. para esta música da boa, Cando mañán se recorde o asesinato de Alexandre Bóveda, Galicia encherase de reivindicacións e honra a todas as vítimas do franquismo. En 1942, a Irmandade Galega de Bos Aires, dirixida por Castelao, instauraba o 17 de agosto como Día da Galicia Mártir. Ese día tiña un claro simbolismo, porque o 17 de agosto un dos homes que teciu o anteproxecto do Estatuto era fusilado despois de ser detido por traición e condenado a morte nun xuicio farsa. Mañán 17 de agosto, Amalia Bóveda, filla de Alexandro, porá ao carón do cuadro de Castelao a derradeira lección do mestre, parte do tronco do pino onde ataron antes de matalo a seu pai. Amigos, o tempo non cura as feridas, pero axuda a cicatrizarlas. Alexandre Bóveda e Miguel Ángel Blanco pertenecen a épocas distintas, pero ambos comparten a mesma traxedia. Foron asesinados porque outros decidiron que determinadas ideas non podían expresarse en liberdade. Non pretendían somente asesinar a dúas personas. Pretendían que o medo
fixera tamén calar a todos aqueles que non pensaban como eles. Entre os moitos puntos negros daquele agosto terrible de 1936, hai unha experiencia que nos sorprende e nos asombra. O asesinato o mesmo día, casi á mesma hora, de Ángel Casal, editor de Nós e tamén alcalde de Santiago, e Federico García Lorca, pero tamén Camilo Díaz Baliño. Federico, ese autor de 6 poemas galegos adicados á nosa lingua e aos nosos poetas, principalmente a Rosalía, poema que empeza así: levántate, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Díaz Baliño acabou nunha fosa común en Palas. Federico, o corpo de Lorca nunca apareceu, e os restos de Ángel Casal recuperáronse anos despois. Por iso, nestes tempos en que vivimos, convén aclarar que a convivencia democrática non significa uniformidade ideolóxica. Significa aceptar que hai persoas que pensen distinto. Nunca deixará de ser necesario lembrar o que foi vítima do odio, do totalitarismo e da intolerancia. Alexandre Bóveda representa un momento pasado da nosa historia, claro, pero temos a obriga moral de manter viva a súa memoria, como fará mañán o Patronato da Cultura Galega ás 6 da tarde, porque arrebataron a vida por defender ideas democráticas. Ojalá chegue o día no que estes homenaxes deixen de interpretarse dende un prisma partidario, e todos os galegos xuntos, todos, calqueira sexa o seu ideario, reconozcamos o valor e a valentía e o amor a Galicia que ata o último minuto da súa vida mantivo con toda a serenidade Alexandre Bóveda. Esa será a señal de que comprendemos que a memoria democrática non pertenece a ningún partido, nin a ningunha ideoloxía, senón a todos os que creen na liberdade, na dignidade humana e, sobre todo, na democracia. Terra de proseguir e non dar nada, despacios a Galicia que nos leva, acochados en ti. Leito vereno que pon nos ollos unha cousa verde, lingua que me encha a boca enteiramente, e como un río interno me asulaga. Quero dicir que eu non me digo apenas xente de terra, homes lentamente, un por un, debecendo e sendo nada. Galicia é como un río que se estiña, terra de esmorecer, patria do vento. Quero dicir, eu non me digo dona, dorna baleira, mergullada dorna negra, grande arados en bois, feiras en xente, noite que ven e enorme noite fría. Quixera alzar meu canto como un puño
e por na miña voz teu nome ergueito. Pero non hai ninguén para escoitarme. Galicia, España e o mundo viviu o pasado miércoles un fenómeno inolvidable. O día fíxose noite durante algo máis de un minuto. Millóns de ollos fixáronse no ceo en esa noite cósmica, cando o sol se viste de negro. A lúa tapou o sol e os galegos pareceunos estar cos conxuntos druidas, pois está. Pero para falar dese fenómeno astronómico, verdad, con quen máis sabe disto, temos ao outro lado do teléfono a Jorge Mira Pérez, doutor en Física pola Universidade e catedrático de Electromagnetismo pola Facultade de Física, Medalla de Galicia de Investigación, académico da Real Academia Galega, e incluso nomeado polo Goberno de España como experto para reformar a hora oficial española. Non falo da cantidad de premios otorgados a este vallense, porque non cabría o noso programa, non daría para máis o noso programa. Jorge, moi bons días e moitísimas gracias por atendernos desde Montevideo. Moi bo día, é sempre unha ilusión contactar alén do Atlántico, na outra beira. Jorge, os que somos legos en todo isto, por que a lúa é capaz de apagar o sol? Pois porque se dá unha gran casualidade cósmica, e é que aínda que a lúa é 400 veces máis pequena que o sol, resulta que o sol está 400 veces máis lonxe. Polo tanto, visto dende a perspectiva da Terra, ambos os dous discos teñen máis ou menos o mesmo tamaño. E isto é algo realmente moi impactante. Eu, para expresalo, sempre uso o mesmo exemplo. Supoñamos que comprimimos todo a unha escala na cal a Terra sexa un balón de baloncesto. Nesa escala, a Lúa sería unha pelota de tenis situada a 7 metros da pelota de baloncesto. E o Sol sería unha bola inmensa de 30 metros de alto colocada a 3 kilómetros da pelota de tenis. É o que ocorre na eclipse total de Sol. Eclipse, por certo, lembramos que é unha palabra feminina en galego, a eclipse. Pois o que ocorre na eclipse é que a pequena pelota de tenis ponse diante da gran bola de 30 metros que está a 3 kilómetros e fai unha sombra pois xusto onde está a Galicia, por exemplo. Esa sombra nada máis que unha anchura moi pequena. E iso o que pasa. É unha cousa realmente pois moi particular, que ocorre, polo tanto, moi poucas veces, e bueno, pois a seguinte en Galicia non volverá a ocorrer ata 2180. Así que, bueno, a última foi en 1912, ainda así, España ten bastante sorte coas eclipses totais, porque o ano que ven volve a haber outra eclipse total de Sol, esta vez no sur de Andalucía, o 2 de agosto. Jorge, asombra o feito de que como sabe a ciencia dese alineamento, porque cando moitas veces non sabemos se choverá incluso mañán. Bueno, pois isto é unha exhibición, non, do poder da física. É que unha vez que Isaac Newton estableceu as súas leis de gravitación, xa a xente se puso a facer desenvolvementos polo miúdo de como eran as órbitas, e unha vez que un ten caracterizada a lei matemática que define un proceso físico, e unha vez que ten claros os datos, canto máis precisos son, o que ten é unha serie de curvas matemáticas coas cales un pode predicir o que vai ocorrer. Xa na época de Edmund Halley no século XVIII xa se facían estes cálculos. É dicir, isto demostra o poderío da física. Que ocorre co caso da meteoroloxía? Pois ocorre algo moi curioso, que é que as ecuacións que rexen a física da atmosfera, que se chaman ecuacións de Navier-Stokes, son o que se chama ecuacións non lineais. Quere dicir isto, que se ti lle das unha pequena variación, vale, normalmente nas leis de Newton ti das unha pequena variación a unha forza, ti impulsas unha caixa, vale,
dalle un pouquiño de empuxón á caixa e a resposta que tes é un pouquiño tamén, un pouquiño de movimento. Pero nas ecuacións non lineais ti fas un pequeno cambio e o resultado pode ser inmenso. É o chamado efecto bolboreta, non? Pois eso, unha bolboreta no Uruguai que aletea, pois ese aleteo podría causar un furacán en Europa. Pois sería o mesmo. Entón, nesas ecuacións, como son ecuacións que se poden disparar moi rapidamente ante pequenos cambios, calquera pequeno fallo ou calquera pequena imprecisión nos datos pode levar a moitos erros. Isto que ocorre co clima. O sistema meteorolóxico é un gas que ten pois, un número increíble de partículas e, polo tanto, é imposible detallar polo miúdo todas e cada unha das partes. Polo tanto, sempre vai haber imprecisións á hora de determinar digamos, o estado da atmosfera e, polo tanto, as prediccións chega un momento no cal non son válidas. Isto é unha pelesa que está sempre en riba da mesa, cada vez se consegue algo máis, pero claro, é inherentemente e cualitativamente un fenómeno distinto. Jorge, eu son Francis. Quero preguntarche, por que non se ve en Sudamérica? Bueno, a ver, aínda que é algo moi extremo, o das eclipses totales de sol, temos que decir que as eclipses totales de sol hai unha nalgures no planeta Terra cada 2 anos máis ou menos. En América hai nos moitas veces as eclipses. En Europa son menos frecuentes, esta foi a primeira do século XXI en Europa, a última fora en Francia no ano 99, porque Europa, aínda que pode aparecernos un espazo económico, político, social e académico moi importante, a Unión Europea dos 27 países non ocupamos nin o 1% da superficie do planeta Terra. Europa é moi pequena xeográficamente, pues, digamos, ten moito significado histórico, pero Europa é moi cativiña, moi pequena. Algo que vos sorprende, pois a xente de Sudamérica é que da Coruña a Londres hai unha hora de voo, e agora pois, que temos un voo a Irlanda, pois chegamos en 1 hora. Entón, claro, a un americano, a un sudamericano, parecelle rarísimo que España estea tan cerca de Reino Unido, de Irlanda, de Francia, pero é así. Entón, Europa é moi pequeniña. Entonces, como somos tan pequenos, é nos moi raros que nos pasen, pero por América pasan moitas eclipses. Xa vos digo, claro. Hai un eclipse total de sol nalgures no planeta prácticamente cada 2 anos, polo tanto, en América hai moitas eclipses de sol tamén. Jorge, mirar o sol directamente pode causar cegueira ou danos irreversibles, pero Jorge, o sol desaparece. Como é posible eso? Bueno, fai dano cando o sol non está tapado. Cando a lúa tapou perfectamente o sol, hai que miralo sen filtros, sen gafas de eclipse, porque aí sí que podes mirar a ollo nu, e de feito o espectáculo é sobrecolledor. É unha experiencia que non esquecerei na vida. Ves unha bola negra que ten ao seu redor unha aura que é a coroa solar, e aí sí que non fai dano, porque a cantidade de luz que chega é moi pequena, é menos que unha lúa chea, vale, a cantidade de luz que chega. Agora, o sol, un sol brillante de pleno mediodía, bota unha cantidade de luz equivalente a 500.000 de lúas cheas. Eso é unha enorme cantidade de luz, e aínda que o sol estea ao 1% visible nada máis, aínda que estea tapado o 99%, ese 1% bota a luz de 5.000 lúas cheas, e iso fura a retina, que queima a retina, e queda un manchón irreversible que fai que despois vexamos unha sombra pro resto da nosa vida. Por iso, dentro do Consello da Cultura Galega, que eu coordinei o informe, insistimos tanto en que a xente tiña que protexer a súa vista. Jorge, eu tive a oportunidade de estar nun eclipse total en Europa, en Budapest. Non me lembro do ano, pero foi penso que polos comezos dos anos 90, e chamoume moitísimo a atención a loucura que lle viño os paxaros antes de que puxésese escuro. Nós non percibíamos nada aínda. Sí, porque a cantidade de luz cae de maneira rápida. O ollo humano é un órgano maravilloso. O ollo humano é capaz de ver, como dixen antes, no mediodía, é capaz de ver cunha lúa chea, e a cantidade de luz cambia 500.000 de veces. É unha animalada, pero o ollo humano é capaz de adaptarse a iso. O que pasa é que, claro, nas fases finais da eclipse a escuridade cae moi apreciablemente, e sobre todo pois, as aves que son diurnas, o que fan é as galiñas aquí, claro, foron xe para o seu coche.
evidentemente, porque se lles fixo de noite é máis rápido, claro, tolean, claro, pero bueno, é algo que está xa moi descrito, hai moitos experimentos que evidencian ese tipo de cambios. O que pasa que, bueno, a eclipse galega durou dende uns poucos segundos ata 1 minuto 40, entón, bueno, tampouco deu tempo para facer tantas cosas, pero sí, as galiñas acóchanse, claro, porque se lle fai de noite, e incluso se as eclipses son un pouco longas, aparecen incluso os morcegos dando voltas. Galos ese día, fálase de que os galos ese día cantaron 2 veces. Pero, Jorge, xa se fala en Galicia de un turismo astronómico. Como é o caso ese? Contanos un pouco. Bueno, eu son o promotor do destino turístico Starlight a Costa da Morte. O selo Starlight é un selo que naceu ao abeiro do Instituto de Astrofísica de Canarias, que é o principal nodo de investigación astrofísica no mundo, e aí compre que as condicións de luz sexan as máis óptimas e, polo tanto, hai moita sensibilización contra a chamada contaminación luminosa, e é que a luz tamén contamina. De noite ten que estar escuro, e a iluminación ten que ser unha iluminación enfocada no que queres ver, e, polo tanto, cada vez máis a física está salientando que temos que preservar a pureza da nosa noite, e, polo tanto, nese contexto do Astrofísico de Canarias naceu o selo Starlight, que é un selo internacional apoiado pola UNESCO, que distingue aqueles lugares que teñen unhas boas condicións para observar o ceo nocturno. Eu promovín o da Costa da Morte, ao principio os 17 concellos da Costa da Morte non o vían claro, pero pouco a pouco foron vendo que era algo que interesaba, e hoxe en día, bueno, cando empecé o informe era o ano 2021-2022, e agora a xente daqui está enchufadísima co fenómeno, porque ve que arrastra a unha especie de turismo pois de alta calidade, de alto poder adquisitivo, un turismo respectuoso co medio ambiente, e, polo tanto, pois claro, na Costa da Morte está vendo o nacemento dese turismo. En España, en xeral, tamén. España, lembremos, España é visitada por 100 millóns de viaxeros internacionais. O ano que ven, seguramente, sexa xa o país máis visitado do mundo. Agora mesmo, o ranking mundial está encabezado por Francia, despois España e despois creo que Estados Unidos. Pero por ano que ven, xa os datos apuntan a que España será o país máis visitado internacionalmente do mundo. E España necesita diversificar a súa oferta, e España cada vez máis está sendo ponte de lanza, punta de lanza deste novo turismo astronómico, porque España ten moitas zonas na España vaciada, na España interior, que son idóneas, é algo que en España está a medrar moitísimo. Jorge, vamos a cambiar de tema porque non queremos deixar de felicitarte por ese cargo de vicepresidente no Consello da Cultura Galega, pero si preguntar que fai, cal é o teu traballo un doutor en física no Consello de Galicia? Bueno, a ver, o Consello da Cultura Galega é un ente estatutario. Que quere dicir isto? Que é un órgano que nace co Estatuto de Autonomía de Galicia de 1980. O Estatuto de Autonomía de Galicia de 1980 define como órganos fundamentais o Parlamento de Galicia, a Xunta de Galicia, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, e unha serie de organismos que son 7, 8, e un deles é, nun dos artigos do Estatuto, defínese o Consello da Cultura Galega. É un órgano que está pensado para promover todas aquelas cuestións que identifiquen a cultura e a identidade do pobo galego. É un órgano de alta asesoría ao goberno e ás institucións, realiza informes, ten independencia no seu funcionamento, hai un plenario no que forman parte conselleiros, no que eu teño o honor de estar, e, polo tanto, pode tomar as súas decisións. Entón, o Consello da Cultura Galega ten varias partes, varias seccións de actuación, ten unha parte de artes plásticas, ten unha parte de lingua, ten unha parte de patrimonio, e ten unha parte que é a sección de Ciencia, Natureza, Tecnoloxía e Sociedade, que eu agora tamén presido, e que intenta promover diferentes informes e diferentes estudos. Por exemplo, o último foi un informe sobre a eclipse, ten habido informes sobre a contaminación luminosa, ten habido informes de todo tipo, e promove moitas actuacións tamén de difusión, bueno, pois que bueno, está traballando constantemente para que cada vez a xente teña máis presentes certas cousas que son importantes, sobre todo nestes tempos nos cales a inteligencia artificial está a afectar moitísimo, nos cales afrontamos un cambio climático. Bueno, entón o Consello da Cultura Galega está no cerne de todas esas actuacións e, sobre todo, na base das asesorías
as institucións e o goberno de Galicia. Claro. Jorge, non queremos molestarte máis, pero cando podemos verte por aquí, por Sudamérica? Este programa de radio tamén se escoita no Gran Buenos Aires. Gustaríame saber cando ves por aquí para estas charlas tan amenas e que tan interesantes e que moitos legos como quen fala sobre esa materia dos astros, da astronomía, verdad? Gustaríanos que tuvieras por aquí, vir ao patronato, darnos unha charla a todos os galegos sobre a realidade galega, como falabas antes da nosa terra, sobre o Consello de Cultura e sobre todo sobre esa cousa que tanto te apasiona, que é a física, ¿no? Bueno, moitísimas gracias por atendernos, Jorge, ademais a esta hora do mediodía en Galicia, claro. Agradecemosche moito en nome de todos os membros do patronato e sobre todo de sempre en Galicia. Bueno, pois eu teño que dicir que a última vez que fun a Argentina no 16, Ajá. teño pendiente porque me concederon o premio do Instituto Galego Santiago Apóstol de Buenos Aires. Ajá. E teño independente ir buscar o premio, entón claro, sí. A ver cando podo facer iso. Pero bueno, tamén estuve en Chile fai pouco, pero bueno, teño moi poucas oportunidades para ir aí, ando máis no hemisferio norte. E que che parece este traballo noso en sempre en Galicia? A ver, é maravilloso escoitar a lingua galega tan lonxe, non? A mí non deixa de sorprenderme ver como ese lobby galego que é tan potente en todo o mundo ten aí, temos a vos como representantes, non? Pareceme maravilloso, pero en realidade a impronta galega é moi importante en todo o mundo, non? As comunidades galegas no exterior, en Europa, en América sobre todo, son moi importantes, e pareceme fabuloso, non? Que manteñades ese acento galego aí tan longe de nós. Por certo, ando agora tamén promovendo unha especie de iniciativas de sincronía solar con Brasil. Estuve fai pouco en Brasil, estuve fai un mes. Ajá. A ver se un día penso en incorporar algún tipo de cuestión aí polo cono sur. Pois por aquí te esperamos, Jorge. Moitísimas gracias unha vez máis. A vos. Nova Galicia, ten que aínda hai moito que andar. Camiñando faise o camiño, e camiñando imos chegar. O teu ollar, Nova Galicia, ten as meigas do alborexar, e co lume dos ollos novos, coa esperanza verde do mar. O teu ollar, Nova Galicia, ten a forza dun temporal, temolo barco máis mariñeiro, temolo rumbo que navegar, temola man. Galicia eterna tes que espertar, Galicia nobre tes que perdoar. Terás que dar a man sen máis rencor e máis malicia, mostrando dunha vez quen é Galicia, o noso fogar, o noso fogar. Despertaches do teu sono breugan, runas manso ceio,
Galicia eterna, bella Galicia, din que teño, que tes e que teñen, din que temos que camiñar. Teu ollar, nova Galicia, ten as meigas do alborexar, temos o barco máis mariñeiro, temos o rumbo que navegar, temos la man. Despertaches do teu sono, meu fogar, Galicia, Galicia, nubes máis ao ceo, son milleiros de pombiñas a voar, Galicia, Galicia, nubes máis ao ceo, como os anxos que do ceo baixarán. Se despertaches do teu sono, fogar de rehogar. Bueno, era Juan Pardo, como podedes saber, non? Recordade o noso teléfono 092-001-232. Vamos agora cas novas de Galicia. E temos que seguir con isto da eclipse, Francis, porque ese minuto que se fixo noite en Galicia. Despois da excelente exposición que fixo Jorge Mira, só podemos engadir a como recibiu a xente a eclipse. A peregrinación aos lugares de observación comezou desde moitas horas antes de que a lúa comezase a ocultar o sol. Os trens que partían do sur cara ao norte viaxaron cheos durante toda a xornada, mentres que na autopista do Atlántico rexistráronse conxestións ou tráfico lento en moitos puntos do seu percorrido. O Servizo de Urxencia Sanitaria de Galicia atendeu durante a eclipse un total de 19 casos. Entre esas incidencias inclúense 8 consultas sen síntomas, 6 caídas, 3 crises de ansiedade, un mareo e un síncope. Bueno, vamos a falar do pulpo, porque o Carballiño volve a demostrar que a feira do pulpo, en realidade, no galego normativo, ten que ser festa do polvo. Contame máis. O Carballiño volveu a demostrar por que a festa do pulpo é unha das grandes citas do calendario galego. A localidade de Ourensá bateu neste mes de agosto por 16ª vez consecutiva a marca da tapa máis grande do mundo, ao elaborar unha espectacular preparación con 610 kilos de pulpo, 10 kilos máis que na edición do pasado ano. A imaxe volveu a impresionar a veciños e visitantes. Un xigantesco prato de madeira de 5 metros con 37 centímetros de diámetro, instalado en plena Praza Maior, quedou completamente cuberto polo pulpo cortado por máis dunha trintena de pulpeiros en apenas uns minutos, nunha demostración de precisión e coordinación que xa forma parte da identidade desta festa declarada de interese turístico internacional. Bueno, 3 continentes estarán representados na Festa Clau 2026. O Festa Clau volve a Galicia, a Vilagarcía de Arousa, provincia de Pontevedra. Circo contemporáneo, payasos, acrobacias, maxia, narración oral e teatro familiar en diferentes espazos ao aire libre compoñen o programa do festival.
Esta edición decorrerá entre o día 17, mañá comeza, e o día 22 de agosto, e a proposta reforzará a súa proxección internacional, pois reúne compañías de Colombia, Argentina e Australia, ademais de compañías galegas e do resto do Estado español. Bueno, o Deportivo da Coruña, que agora xa está en primeira división, presentou Boa, que é o novo himno do club. Boa de por boa, contra o vento, sempre boa. Di así o retrouso desta peza que se ben foi composta polo músico coruñés Xoel López, conta con varias colaboracións, entre elas as de Belén Tajes, Caamaño e Ameixeiras, Susana Seivane, Brais Maceiras, Xacarandaina, a Orquestra Sinfónica de Galicia ou o Coro Cantábile. O himno ven de ser estreado como un dos acontecementos pola celebración do 120 aniversario do Club Branquiazul, que volve este ano a primeira división logo de 8 anos fora dela. Bueno, algo tremendo, ¿no? A sequía que está padecendo Galicia en algunos lugares, cóntame. Moi difícil a situación. Claro. A Xunta, responsable da demarcación hidrográfica Galicia Costa, ven de activar a alerta por escaseza de agua nos sistemas do río Leres, en Pontevedra, e do río Anllóns, desde a Costa da Morte ata Arteixo. Tamén decidiu aplicar medidas equivalentes a un escenario de alerta no subsistema de Baiona, aínda que este ten depósito propio. En total, son 32 os concellos afectados. Activouse ademais a prealerta por escaseza moderada de auga noutras 4 unidades territoriais, no río Tambre e a ría de Muros, no río Grande en Camariñas, no río Mendo en a ría de Betanzos e nos ríos Landro e Ouro. Bueno, a verdad que iso é tremendo. Gústanos moito o calor, gústanos moito estar o tempo, pero todo ten o seu tempo, todo ten o seu tempo. Sí. Espera, vamos a rematar estas novas engadindo unha nota que nos manda o noso querido amigo Xosé María Monterroso. Paréceche? É un dato moi interesante, non é unha nota en realidad. Pouco coñecido, ademais, que el fíxonos lembrar. Foi en Montevideo onde se celebrou por primeira vez o Día de Galicia. Que che parece? Así é, pois antes do 25 de xullo de 1918, un grupo de galegos de Montevideo, constituídos con tal finalidade en comité executivo presidido por Héctor Gandós Vallega, elevou ao Goberno da República a petición para que fose oficializado como Día de Galicia cada 25 de xullo, digno complemento do Día de España, 2 de maio, e do Día de la Raza, 12 de outubro. Dicha institucionalización, que foi autorizada, consistiu na potestade de izar tal día, o 25 de xullo, xunto a Uruguaia e a Española, a bandeira galega. Que ben. En implantando o 25 de xullo de 1918 esta celebración, Montevideo adiantouse 2 anos a propia Galicia metropolitana. Esta información, debidamente documentada co propio manifesto que fixo o comité, podedes atopala no libro de Monterroso do ano 2009, 1000 e pico de nomes galegos de Uruguai, así como tamén se menciona o feito nos 2 volumes seguintes, 1000 e pico de nomes galegos do Uruguai, tomo segundo do ano 2011, e 3000 nomes galegos do Uruguai do pasado ano 2025. Bueno, vamos a música. Moi boas tardes, Xacobe. Que veñan boas Pepiña, vinte vir polo carreiro e esperei unha amiguiña. Pouso saco no balazo, Moi cansada non che veño. anda muller pra dicirche o grande amor que che teño. Ese hombre che moi bello, chámase con toda carta. Dígase todos os mozos que falan cunha rapaza. Pepiña quero che tanto,
teñoche tanto cariño. Sempre cando te non vexo, poñome por ti toliño. Xa cometi quererasme, pra que queres eses tocos? Si é verdade que toleas, hai chegarme e pros locos. Pepa antes de alegría, ora polo máis sagrado. Teres mozos que te queiran, pro ningún tan namorado. Os amores e os rapaces se falan cunha solteira. Desde que logran a súa, buscan en a quen te queira. Eso a mí non mo digas, para mí dache moi claro. O mal que algúns fixesen, non deben outros pagalo. So formal que hai poucos, aunque é feo que o diga. Das mulleres que eu conozo, ti é la mellor amiga. Ti é o sol que me alumbra, sempre que estou traballando. Estreliña que me guía, non te pode ir camiñando. Eu senti non teño acougo, eu senti morro de pena. Eu senti non sei o tanto, cando non te vexo nena. Eu dun amor estou presa, e quixera verme libre. Que será se ti me queres, e non é imposible. De piñada miña e alma, e viñado meu cariño. Moito máis te querería, se me deras un biquiño. Xa comei xa vou partía, moito lle ten cuidado. Vai seguindo teu camiño, non temos nada falado. Se vives con esa idea, podes ir cuidar las cabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Bueno, vamos agora, amigos, coas novas da colectividade, verdad? Moi ben. Continúa o ciclo de cine Mestre Mateo. Este mércores que ven, o mércores 19 e todos os mércores ata o 9 de setembro, seguen exhibíndose no Complexo Cultural Alfabeta, na rúa Miguel Barreiro 3231 Case Berro, as mellores películas da edición Mestre Mateo deste ano. Este vindeiro mércores exhibirase Antes de nós, que trata de Castelao, Claro. o filme que obtivo 13 galardóns nesta edición. O ciclo é completamente gratis, como xa dixemos en varias oportunidades, e só tedes que lembrar de inscribirvos na institución cunha anticipación mínima de 48 horas. Así pois que eu non vou perdérmela esta película, ali estaré o mércores ás 6 da tarde. Claro que sí. Tamén temos que dicir que está aberto o Certame Internacional de Poesía en Lingua Galega Rosalía de Castro. A Asociación Cultural Galega Rosalía de Castro de Cornellá, en Barcelona, outorga este prestigioso premio literario desde o ano 1986. O prazo para a presentación dos traballos, dos poemas, é ata o día 15 de outubro. Bueno, vamos a falar agora do mes de agosto, que é o mes da cultura sefaradí, verdad? Así é, todos os meses de agosto, xa fai varios anos, faise no Centro Cultural de España o mes da cultura sefaradí. E mañá, luns 17, proxectarase o documental El exilio de los músicos e haberá unha charla despois da doctora en Historia e Teoría de las Artes Silvia Glosser. Isto é na dirección Rincón 629, Centro Cultural de España, Centro verdad? Cultural de España, Rincón 629, ás 6 da tarde, a mesma hora que temos a conmemoración
conmemoración de Galicia Mártir no patronato. Bueno, tamén temos un comunicado de AEGU, ¿no? Da Asociación de Empresarios Galegos. Tamén ofrece a súa sede para unha actividade aberta e gratuita. O único tamén é que hai que inscribirse previamente. Será unha charla chamada Del esfuerzo al bienestar a cargo da economista María Eugenia de León Ubal. Isto será o próximo mércores 19, volvemos a coincidir, ás 6:30 da tarde ata a hora 20, na sede de AEGU, na rúa Ana Monterroso de la Vallega, 2010. Bueno, e que nos di a Asociación de Veciños O Chedeiro? Asociación de Veciños O Chedeiro de Cerponzóns en Pontevedra invita a ver o seu documental chamado Unha maleta de cartón. Este documental está basado na memoria da emigración galega e pode verse por internet gratuitamente por YouTube. Bueno, vamos agora ao patronato, non? As novas do patronato. Mañá, como xa dixemos, temos o día en que conmemoramos o Día de Galicia Mártir. Será ás 6 da tarde. Ollo, ás 6 da tarde. Aí estás. Tedes presente que será ás 6 da tarde e non como habitualmente fixemos as actividades este ano ás 7. Así que, pois, ás 18 horas, ás 6 da tarde, conmemoramos o Día de Galicia Mártir. En esta data que lembramos a Alexandre Bóveda e coa súa figura a todos os mártires da Guerra Civil e da represión franquista. Moi ben. E despois, neste mesmo mes, o último día do mes, o luns 31, teremos un espectáculo de música e poesía a cargo da artista Malva Bengua. Que ben, non? Xa a coñecemos porque tivemos aí fai uns poucos anos un espectáculo maravilloso con esta artista. Así pois que lembrade, luns 31, xa o iremos dicindo máis adiante tamén. Que che parece? Se vamos a música ou tes algo máis? Cara, a liberdade, a música. Reclamamos por galegos os nacidos na lameira, os que na dornal lixeira arrincan peixe do mar. Os que non dan bien o xunque teñen o progreso escravo, os que trunfan co arado a terra pra facer pan. Somos nós xente que leva e fachona noite escura, xente que vai a procura da súa historia mirar. Fame xordan a noite pecha perdidos, afogando a pena en viños sin lume pra nos quentar. Os cocos ancho longo pra xantar pan e touciño, co corpo morto doído sempre do carro a tirar. Atraxados ignorantes, como sin lei divididos, dos alqueros xovencidos, os caciques a jugar. Nosa noite de amor, a noite dos tempos, do agoxe novos ventos, os ventos da libertad. Homes de tempos perdidos, ti labrego, ti obrero, tiranteiro, mariñeiro, poñeivos a camiñar. Somos nós e soy o nose, os donos do noso siño, abrindo un novo camiño na busca da libertad. Bueno, amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a falar dun artículo que nos envía Monterroso de Besa, salido na Voz de Galicia. Buenos Aires non esquece Maruja Mallo.
Nacida como Ana María Gómez González no ano 1902 en Viveiro, provincia de Lugo, a artista galega Maruja Maio desafiou todos os tópicos da súa época, comezando polo seu propio nome. Fíxose chamar Maruja, un estereotipo que comúnmente se identifica cunha muller que se dedica ás tarefas do fogar, pero nada máis afastado da súa personalidade, con esa personalidade que despregou a súa creación en todas as frontes posibles, e que aínda hoxe é lembrada en Argentina, onde debeu exiliarse durante a Guerra Civil Española. Hai algúns meses, grazas á iniciativa do colectivo Galegas na Diáspora, Maio foi obxecto dun novo recoñecemento que dá conta da pegada que deixou no seu paso pola capital argentina. As impulsoras deste homenaxe tamén decidiron dedicar o ano 2025 á obra da artista con o obxectivo de celebrar as mulleres galegas da Argentina. No mesmo sentido, a actriz, dramaturga e bailarina Cecilia Hopkins deulle forma a unha obra de teatro na que destaca a figura de Marúnica, como alcumaron a Maruja durante a súa estancia de estudante en Madrid. Na posta en escena enxálzase a personalidade dunha muller emancipada, insubmisa, dunha profusa vida amorosa e moi segura de si mesma. Unhas e outras intentan rescatar do esquecemento a esta pintora, ceramista e escenógrafa que viviu en Buenos Aires entre 1937 e 1962 e que antes e despois vinculouse tanto a Argentina como en España e no resto do mundo, con grandes artistas e intelectuales da época da talla de Salvador Dalí, Federico García Lorca, Margarita Manso, Pablo Neruda, Miguel Hernández, Luis Buñuel ou Rafael Alberti. O mesmo que Luis Seoane, Maio interesouse polo muralismo e ambos deixaron o seu inconfundible selo na céntrica avenida Corrientes bonaerense. A galega pintou o mural Armonía Plástica no antigo Cine Los Ángeles no ano 1945, pero desgraciada e incomprensiblemente foi destruído nos anos 80. As versións acerca de por que a súa desaparición falan tanto dun incendio onde se queimou como dunha obra de remodelación do lugar. Nesa circunstancia o taparon. Sexa como fora, a obra perdeuse e actualmente ali funciona un complexo teatral onde recentemente se colocou unha placa e se realizou unha homenaxe no que se lembrou a artista poñendo novamente en valor o seu legado artístico. De profusa obra da autora, composta por centos de pezas, o Museo Malva de Buenos Aires adquiriu e exhibe Naturaleza Viva 2, que forma parte da serie titulada Naturalezas Vivas e que, segundo os especialistas, reflite a fascinación da artista polas costas de Chile e Uruguai. Son 16 obras realizadas entre 1941 e 1943 con motivo como medusas, orquídeas, estrelas de mar, buginas e rosas pintadas en brillantes colores e unha maravillosa colección xeométrica. Por outra banda, o Museo Benito Quinquela Martín tamén exhibe dúas obras pertencentes á serie Acerba Humana, que foron pintadas por Maruja Maio en 1948. Maruja Maio regresou en 1962 a España, onde morreu en 1995, pero Buenos Aires aínda sigue lembrándoa. ¡Acción! No mundo hai tres cousas que me poñen mal: as guerras, a fame e a desigualdade. Un sexas pasivo e moverte xa, ainda hai esperanza, debemos loitar. Coas guerras fracasa a humanidade, é unha constante de volta para atrás. Mortal enfermidade e desolación, de volta te move, te deixa o sillón. Da fame, queridos, que vos vou dicer, milleiros de nenos non ten que comer. En Asia e América
Bueno, amigos, con esta canción de Luar na Lubre despedímonos por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia. Recordan, o domingo ás 9. Lembrade que mañá temos a conmemoración do Día da Galiza Mártir ás 6 da tarde no Patronato. Bueno, Ata o domingo. Hasta domingo, amigos. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas, saúde e terra.